A primeira guía de aves da Xunqueira de Alba publicouse no 2010 con 133 especies localizadas. A segunda edición desta publicación ve a luz agora cun dato positivo, o incremento da diversidade neste espazo ao ter constancia da presenza doutras 12 novas especies. A publicación, polo tanto, documenta a presenza desas 145 variedades das que houbo constancia na última década. Delas, 75 contan cunha detallada ficha que lle pon nome e apelidos ás aves que podemos atoparnos dando un paseo pola Xunqueira. Nesta guía o que saen son 75 especies, máis da mitade, pero son as especies que a xente vai mirar. Eu calqueira censo que faga na Xunqueira de Alba percorrendo absolutamente todos os camiños e censando todas as aves que vai haber, dá unha media de sobre 35 especies de aves cada día. Entón aquí están 75, un día ves unha e outro día non a ves, non, é ao revés. Entón aquí eu penso que con esta guía a cidadanía ten totalmente completa a súa bibliografía sobre as aves que vai atopar ali. Entre as variedades atopadas nos últimos anos neste espazo natural de interese local, distintas especies de garza de parrulo, varios cirrios pálidos, migradores transaharianos e mesmo un pelícano avistado no 2017. O exemplar fixo unha curiosa escapada dende Francia, deixándose ver pola Coruña e Pontevedra. Debeu de seguir prácticamente a autoestrada, a P9, e aí aterrizou. O día seguinte o relocalizamos, estaba no río Lérez, e estivo pouco tempo e logo marchou. Volveu a subir outra vez a Coruña, ao embalse de Cecebre, e despois volveu a baixar e lle perderon a pista en Aveiro, en Portugal. Foi unha cosa moi curiosa, pero, bueno, o pelícano estaba ali, non? Forma parte da lista das aves, é unha anécdota, pero unha anécdota moi curiosa, non? Este libro está editado pola Concellería de Desenvolvemento Sostible de Pontevedra. Iván Puente salienta o incremento do número de aves que se recollen na guía, que considera unha boa ferramenta para divulgar a enorme riqueza deste espazo natural. Un carácter divulgativo que se traduce agora na edición desta guía, deste completo libro que podedes ver, no que están catalogadas unha a unha todas as aves observadas na Xunqueira, coa súa foto, coa súa ficha e coa súa descripción, non? De tal xeito que nos permita promocionar, dar a coñecer e, en definitiva, dotar de contido aos paseos, ás visitas que un poda facer, visitantes e cidadáns desta cidade, que podan facer a Xunqueira de Alba. E confía en que este manual sirva para apoiar os pasos que o Concello quere dar para recuperar o humidal unha vez desaparezan o parque de maquinaria e a imprenta da Deputación de Pontevedra.